A Universidade de Vigo e a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia asinaron este venres un convenio de colaboración para o desenvolvemento dun proxecto de acción contra o cambio climático. Dende a institución académica realizarase o deseño dunha metodoloxía para a elaboración de mapas de calor e a localización de refuxios climáticos nos concellos galegos, atendendo ás necesidades de biodiversidade. Un convenio que para nós é trascendental, xa que, hai que pensar nas persoas, na calidade de vida e, polo tanto, temos que pensar na climatoloxía, non? Na climatoloxía, na planificación, as nosas temperaturas e que podemos facer para amortiguar eses momentos e eses picos de calor que non sempre son beneficiosos para a nosa saúde. E Galicia quere ser un refuxio climático e para ser un refuxio climático ten que haber unha metodoloxía e esa metodoloxía é a que ten que partir e emanar do coñecemento e da ciencia. O investigador amosou a súa confianza en que este deseño de metodoloxía que recolle o convenio sexa punto de inicio para unha segunda fase na que ampliar e mellorar o grado de detalle das zonas, incorporando incluso imaxes de satélite ou información por captura sensórica a través de drons. A previsión é ter lista a ferramenta no primeiro trimestre de 2025.